Hemos empezado a presentación do día. Portanto, as persoas que están na mesa, a esquerda temos a Patricia Solar Queiroz, que nos vai falar un poquinho do papel das mulleres nestas revoltas de primeiro de século, que normalmente sempre se fala da revolta, pero invisibilizamos con eran os apartados, que é o papel da mulher. Estamos todos moi implicados neste tema. A súa dereita está Francisco Rodríguez, que non fai falta a presentación, estuvo con Naxa Sebel, político, diputado, ahora crítico literario, tampouco se máis que se me escapan. Vai presentarnos unha parte da súa publicación no monográfico que fala o capítulo sobre o que pasou no Ferrol. Este ano consigue o seu aniversario e empezamos a recordados. Aquí a la derecha de todo temos a Roberto Villamán, que é conselleiro do diario de momento de semana, Sermos Galiza, un jornal en galego que ten a súa versión na rede, que pode visitar Sermos Galiza Portugal. Fan falta persoas así como ele, como o compañero que iniciaron a ver, que fan comunicacións, recordamos a nosa historia, a nosa propia historia. Procedese este primeiro nome de nós, o primeiro por das revoltas, o segundo que presentamos foi sobre as mulleres das ganaderas, o próximo a presentarse, o terceiro volume, sobre as revoltas universitarias do ano 62. Bueno, parece moi conveniente que viñera presentarnos a falar dos seus proxectos que un moveu a facer iso, verdade? Mas tamén, para o ano, temos intentado facer un diario, un diario, e a ver se colocam, se animan, participan para que podamos ter un jornal todos os días en galego. Non vamos unha vez ao ano por cumprir a pauta. Eso máis, sempre de un pouco, pero